Entendo que unha reivindicación da flota do cerco, polo menos dunha parte importante da flota do cerco, pero non de toda. Dito isto, quixera chamar a atención sobre determinadas cuestións para intentar complementar a moción, de xeito que non se fale solo de cuestións inmediatas, de premuras e urxencias de reivindicación, sino tamén do posible, no posible do deseño dunha política pesqueira para a arte do cerco que sexa máis completa. Porque non se pode obviar que hai unha parte da flota galega do cerco, como dixo xa o voceiro do Partido Socialista, en concreto a que faena na zona 8B, que tamén debemos de protexer, unha flota que perdeu cota un 71,9% e que ve como se minusvaloran as súas posicións de pesca na zona. Pero tamén, porque se pescar é importante, tamén é importante pescar para non ter que vender a 30, 40, 50 ou 20 céntimos o quilo de peixe, como xa ten ocurrido, por exemplo, ano pasado co xurelo. Non se arranxan os precios nin con máis cota nin con menos cota. Arranxase cunha política pesqueira que incentive e oriente a política de prezos en primeira venda e de precios de retirada, o que non se fai pola desidia da Consellería de Pesca. Por outra banda, esta flota está sometida a unha penalización e castigo noutras especies que non son culpa da propia flota, senón consecuencia dunha falta de política pesqueira tanto da Xunta de Galiza como do Goberno do Estado, que non dan arranxado a sanción da xarda e doutras especies. Hoxe, un titular nos medios de comunicación nos anunciaba unha reducción de cota na pesquería do xurelo. En definitiva, estamos ante un problema que non é só de oportunidade política ou conxuntural, senón que estamos ante un problema estructural, que non se soluciona nin con parches, nin con grandes anuncios propagandísticos. Así que aínda a miña proposta de ampliación que presento na emenda non soluciona estes problemas, pretende esbozar algunhas medidas e que aínda recollendo as reivindicacións dunha parte da flota cerqueira galega preserven tamén a posibilidade de pesca doutra que en tonelaxe e tripulantes prácticamente igual. Ao mesmo tempo deben poñerse as bases para facer rendible a flota do cerco, pois sin rendibilidade o único que haberá son desguaces, cousa que considero ninguén desexa nesta Cámara. Polo que empeza a ser urxente que a Consellería presente un plan estratégico para a flota do cerco, na mente isto non sucede, é polo que presentamos esta emenda, da que esperamos aceptación por parte do grupo proponente. A nosa emenda engade tres puntos á iniciativa, aos puntos recollidos na moción: que ninguna resolución ou modificación de calquera plan de xestión da sardiña ibérica por parte do Goberno Central nas zonas CIEM del dependentes prexudiquen a ningún segmento da flota do cerco galega que opere en calquera das zonas CIEM; que se proceda a facer un análisis do prezo de venta da sardiña e a rendibilidade da mesma, establecendo as medidas necesarias para que esta teña un prezo que faga que a pesquería sexa rendíbel; que a rendibilidade da flota do cerco depende tamén das capturas de outras especies que neste intre están sometidas a unha penalización restrictiva, caso, por exemplo, da xarda, polo que debes eliminar a multa existente ou rematando sobre a mesma para facer rendible a actividade pesqueira da flota do cerco. En resume, que se planifique e non se este sempre a cabalo dos acontecimentos unha política pesqueira para o cerco que non discrimine a ninguna das nosas flotas. Esa é a nosa proposta e esperamos que o Partido Socialista acepte esta emenda. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, ten a